Ola, son Aurora de Gañamós e estamos aquí coa compañeira Catalina tamén de Gañamós e con Paula, deputada do Parlamento Galego. Estamos aquí xuntas para explicar a moción que presentamos no Concello sobre o rexeitamento do xuízo á Manada. Recentemente coñecíamos a sentencia do caso da Manada que nos producía moita rabia e tamén moita indignación porque catalogaban unha agresión sexual como abuso sexual, non? Tendo en conta os propios feitos probados que se recollían na propia sentenza. Pero tamén que esa rabia e esa indignación canalizouse en movilizacións moi masivas nas rúas. O movemento feminista volveu a sair ás rúas para exixir os cambios legislativos que son necesarios. Nos entendemos que esta sentenza e este caso concreto debe facernos reflexionar sobre todas as agresións sexuais que vivimos as mulleres en todos os ámbitos da nosa vida, non só este tipo de agresión sexual, sino todas as agresións que moitas veces están normalizadas. Nos entendemos que todas as administracións públicas deben tomar nota deste clamor popular, tanto no Parlamento Galego como no Concello presentaremos iniciativas para que a perspectiva de xénero sexa dunha vez por todas transversal e non só afecte a xudicatura, que por suposto, senón tamén, por exemplo, os medios de comunicación, non? Que deberíamos reflexionar tamén bastante sobre o papel dos medios de comunicación en todo este proceso. Por todo isto, solicitaremos no Pleno que o Concello de Mos asuma os seguintes acordos. Primeiro, manifestar o seu rexeitamento á sentenza e a interpretación legal realizada polos magistrados da Audiencia de Navarra, entendendo que se existiu intimidación e, polo tanto, unha violación que debe ser considerada agresión sexual e non abuso, tal e como se establece nos artigos 178 e seguintes do Código Penal. Segundo, denunciar o feito de que as mulleres sigamos sendo dobremente vítimas, por parte dos agresores e por parte dunhas institucións asentadas no patriarcado e na criminalización das agredidas. Terceiro, instar ao Goberno e ás Cortes a levar a cabo as políticas e iniciativas legislativas precisas para equiparar normativamente a ausencia de consentimento á súa negativa no eido dos delitos contra a liberdade e a indignidade sexuais. Cuarto, introducir ou intensificar nas políticas do noso Concello a perspectiva de xénero para garantir un sistema máis xusto e democrático ás mulleres que residen nel. Quinto, instaurar medidas reais de empoderamento das mulleres en todos os ámbitos, nomeadamente nas institucións, así como garantir instrumentos de concienciación social que sirvan para educar na igualdade e na liberdade das persoas coa fin de rematar coas violencias machistas.